paso a seguinte conferencia, logo de ter escoitado a Chao Rego, para nós un dos mellores ensaístas que siga a ter este país. Pois hoxe temos con nós a Anselmo López Carreira, que é profesor de Historia na UNED, profesor tamén de Historia na UNED, como dicía, e tamén membro do Padre Sarmiento de Estudos. El é unha das persoas que ten feito análises claves para entender a historia de Galiza, unha persoa que fai esta historia cun sentido moi social, no senso de darlle publicidade e que a sociedade galega a coñezca. Non se queda no mero estudio científico entre catro paredes, senón que é unha persona que proxecta e todos colaboramos nesa proxección publicamente os seus estudos. Ten dous que para nós, para a Asociación Cultural o Galo, nos parece básicos. Un, o descubrimento, ou máis que descubrimento, a reelaboración do reino suevo en Galiza, que se lle debe a él, e outro, o tema e a investigación que fixo sobre os reixes de Galiza. Pola mañá, decía o compañeiro concelleiro de Cultura que na Catedral de Santiago está o Panteón Real. Efectivamente, eso ten moito que ver tamén cos estudos e cos análises que ten feito Anselmo López Carreira. Ademais, Anselmo López Carreira, aparte de contribuir socialmente á divulgación da nosa historia, tamén contribuye, que é fundamental, a que o país, Galiza, cada vez teña maior coñecemento de todo o que estamos a realizar. Anselmo López Carreira é unha persona que xa no ano 81, por mediación das asociacións culturais de Galiza, fixo un libro en colaboración con dúas das persoas que tamén van participar neste simposio, que se chamaba Historia de Galiza, e que foi un libro clave e que sigue a ser clave para interpretar e entender a historia do noso país. Sin máis, deixo-vos con el e espero que, efectivamente, que, como se decía mañá, teñamos máis coñecemento, máis sabiduría sobre o que é a historia do noso país. Que quero dicir unha cuestión que non ten moito que ver se cadra coa presentación, pero é importante dicelo. Cando a Asociación Cultural o Galo montou este simposio, nós pensamos que quedaron ao marxen persoas ou temas que nos eran fundamentais tamén a analizar. Esperemos facelo en simposios de outros anos. Un deles era o análisis, e que sabemos que hai persoas que fixeron grandes estudios sobre esa figura, Idacio de Xinzo de Limia, ou tamén chamado de Chaves. Parécenos fundamental que houbera unha persona neste simposio para analizar o tema do cronicón de Idacio, porque ten moito que ver tamén co tema que nos toca hoxe analizar a historia de Galicia nesa época. Quedounos fora tamén outra perspectiva deste simposio que nos era importante, que era o papel da muller, como ben dixo Chao Rego, no tema do análisis do simposio. E quedounos fora tamén, por así dicilo, persoas como que aquí se mencionaron en algún momento pola mañá, como o historiador Tranoi francés, que foi unha das persoas que pola súa idade non se pudo desplazar, pero que si vai contribuir activamente a través de escritos no volumen que publiquemos destas xornadas. Nada máis, e xa vos deixo. Seguramente no Bran me informou de que se iba a celebrar este simposio e entón decía que se contaría conmigo para falar como ambiente contextualizador do reino suevo, e eu, efectivamente, respecto a eso, respecto ao reino suevo, algo podería decir, non porque teña feito grandes investigacións, sino porque teño estudado, pero despois, cando vin no título que era Prisciliano e o reino suevo, pois pareceme que era unha especie de embolado, porque realmente o priscilianismo desenvolvese prácticamente todo el no reino suevo. Tiña eu que ser un experto en priscilianismo, e xa debo decir aquí, diante dos presentes, que o priscilianismo non é exactamente a miña especialidade.
Isto é unha defensa que fago por se me saen as cosas mal e se meto a pata porque se saiba que non son exactamente especialista neso. Ben, efectivamente, o primeiro é sinalar esta cronoloxía extrema do pristilianismo, non tanto de Pristiliano como do pristilianismo. Se o movimento se localiza localizamos o pristilianismo, pois, por exemplo, na correspondencia ou nas medidas que toma o bispo Hixinio de Córdoba no ano 379 ou na propia celebración do Concilio de Zaragoza no 380, situámonos xa cara finais do século IV. O propio Pristiliano recoñece nalgún das obras que xa ven de algo atrás a súa preocupación polo tema. Polo tanto, ben, supónse que na década dos 70 do século IV o pristilianismo, ou máis ben Pristiliano, estaba desenvolvéndose a súa acción. Como data extrema, pois podemos poñer se é certa a sospeita de Duchesne de que en Santiago non está, ou en Compostela non está enterrado Santiago, senón que Pristiliano situaríamonos, polo tanto, no século IX, poderíamos decir así, pois, entre a segunda metade do século IV e principios do século IX, temos o fenómeno do pristilianismo. Imos ver agora que nivel de intensidade tería o pristilianismo en cada un destes momentos. Pero, a verdade, non hai por que irse ao século IX, porque parece ser que no século VII pois os testemunhos nos din que a mediados do século VII o pristilianismo é máis ben xa, polo menos como doutrina identificable, é algo do pasado. Ben, o reino suevo comeza a súa andaina histórica a principios do século V e remata a finais do século VI. É dicir, que do pristilianismo antes do reino suevo e despois do reino suevo queda francamente pouco. A historia do pristilianismo, que non de Pristiliano, naturalmente, porque morre antes, a historia do pristilianismo é, por tanto, a historia ou parte da historia do reino suevo. Sulpicio Severo, que é a primeira fonte pois fiable ou extensa acerca do pristilianismo, Sulpicio Severo nos di que foi xustamente despois da morte de Pristiliano, despois da execución de Pristiliano no 375, cando se desenvolve a súa doutrina xa cun sabor de masas, cando se convirte nun fenómeno social. Hai que esperar, por lo tanto, a morte de Pristiliano para que o seu movimento, a súa doutrina, se extenda. E hai que esperar o ano 400, situaríamos no ano 400, é dicir, moi pouquiño antes da chegada dos suevos a Galicia, cando o Concilio de Toledo identifica unha doutrina pristilianista, porque o concilio anterior, o de Zaragoza, realmente fixábase, ora veremos, fixábase noutros aspectos externos do pristilianismo, pero non tanto na súa doutrina. É dicir, que nos situamos efectivamente no século V. E repito que no século VII só teríamos reminiscencias. Así pois, o pristilianismo prospera, esténdese e, ademais, prospera xustamente no contexto do reino suevo. Propóñome, por tanto, agora analizar e explicar cales son esas circunstancias que crea o reino suevo para que o pristilianismo se poda desenvolver daquela. Antes da chegada dos suevos, non hai dúbida que o pristilianismo estaba sufrindo un proceso de represión grande, de represión tanto doctrinal como de represión física. A propia morte, execución de Pristiliano, co que ten de novedosa a execución por parte do poder secular de un daquelas, xa era efectivamente eclesiástico e por cuestións de doutrina, era unha novedade. Xa sabe que Pristiliano é o primeiro mártir, a primeira víctima mortal a mans do poder secular por ese tipo de razóns. Non só se executa Pristiliano, senón, como é sabido, en Trébris a varios dos seus seguidores máis estreitos, e a continuación tamén hai unha persecución sangrenta, certamente, noutros lugares, nas propias provincias hispánicas do imperio. En algunhas veces chega o sangue ao río, e noutras veces pois o que ten lugar son desterros, confiscacións, pero certamente hai unha persecución moi severa do pristilianismo.
Os propios concilios que sucesivamente se van reunindo, podemos falar do concilio en concilios da zona aquitana mesmo, da zona gala, o propio concilio de Zaragoza e o concilio de Toledo do ano 400, quere decir que desde moi pronto a Igrexa toma cartas no asunto e está decidida a reprimir, mesmo por camiños dubidosamente legais nin lexítimos, está disposto, repetir, a perseguir este movimento. Por que? Cal é a razón desta saña tan xa na época inicial contra o priscilianismo? Cal é a razón? Parece que o carácter herético, é dicir, as razóns de tipo estritamente doctrinal, son cando menos discutibles, non? E supoño que neso Chaurrego deixa moi claro que de Prisciliano non se pode falar exactamente como un herexe, senón máis ben como unha figura contestataria ante determinada orientación que estaba deseñando o poder político-religioso, xa unha especie de cesaropapismo moi temperán. Por outra parte, eu tampouco estou preparado para decir se era heresía ou non era heresía, nin para entrar a discutir asuntos doctrinais do priscilianismo, pero parece ser que non, porque a partir do concilio de Zaragoza, do 379, o propio Prisciliano cree que ten armas nas súas mans para dirixirse a Dámaso ou Ambrosio, a Dámaso en Roma ou Ambrosio en Milán, ten armas suficientes na súa man que esgrimir para demostrar que el é inocente de calquera acusación doctrinal, porque en Zaragoza non se adopta ningunha medida represiva, non digamos contra Prisciliano, que non estaba ni siquiera ali presente, ni siquiera contra o que sería un movimento priscilianista, e el por eso vai moi confiado a Roma, e despois inclusive vai moi confiado a trampa de Tréveris, porque di, contra a miña doutrina non hai nada que obxetar, a miña doutrina non é en absoluto unha doutrina herética. Os propios que perseguiron a Prisciliano, o Idacio de Mérida e o Itacio de Faro, de Osonova, van ter unha sorte adversa despois, a propia Igrexa vai a negar a comunión con eles e desde logo pasar unha historia con moi mala figura, represores que non se ateñen para nada aos preceptos legais para opoñerse ás ideas de Prisciliano. Non é no terreo exactamente das ideas da doutrina onde parece ser, e vai dicir creo eu, pero vamos, creen unha serie de investigadores, non é aí onde hai que atopar a razón, senón máis ben no posicionamento que o priscilianismo supuña con respecto a un entente que nese momento se establece xa a partir de Constantino, pero sobre todo a partir de Teodosio, se establece entre o poder temporal do Imperio Romano e o poder ideolóxico representados polo papado, pola Igrexa, inicialmente esa figura moi forte de alianza que sería o Papa, o Bispo Dámaso de Roma. A Igrexa, nos di un dos expertos no tema, Díez Martínez, a Igrexa une os seus intereses materiais a unha defensa ideolóxica do Imperio Romano. Así pois, cando Prisciliano predica non unha doutrina, senón unha determinada forma de vida, que el considera a forma ideal de vida do cristián, cando el predica eso, está tentando contra os alicerces, contra a base unha dos intereses materiais da Igrexa, que son xa moi fortes nese momento. É dicir, ser bispo, convertirase xa en situarse nunha categoría prácticamente do patriciado romano, dos grandes latifundistas romanos, e, polo tanto, hai unha Igrexa oficial, a Igrexa episcopal oficial ortodoxa niceana que nese momento impere e se alía o Imperio Romano, que ten intereses materiais que perder, e que a doutrina de Prisciliano, que fala dun ascetismo moi riguroso e de renuncia, pon en perigo. Pero, ademais, tamén ten moito que perder o propio Estado romano, porque a Igrexa vai se convertindo, convírtese a partir, sobre todo, de Teodosio, xa digo, convírtese no soporte que lle dá unidade ao Estado. Así pois, posiblemente, o ascetismo ou premonaquismo, base do monacato en Occidente, que predica Prisciliano, entendíase como un perigo. Ese ascetismo e ese monaquismo sería a clave de por que non só a Igrexa, senón tamén o Estado, o poder, o brazo secular, van a percibir rapidamente un perigo. A parte xa de outras cuestións máis circunstanciais, como pode ser a usurpación de Máximo, que para congraciarse coa Igrexa quere facer un acto meritorio. Máximo acaba de dar un golpe de Estado contra Graciano,
o seu poder pode non ser recoñecido por Teodosio en Oriente, e entón el quere demostrar que sigue unha liña fortemente ortodoxa, e para eso busca unha víctima propiciatoria, ten que perseguir hereses, e o herese que se atopa, herese ou non herese, pero a víctima que la atopa vai ser Pristiliano. Coa morte de Pristiliano parece que Máximo quere asegurarse o concurso da Igrexa oficial por unha parte e do que hai por detrás da Igrexa oficial, que é o propio poder imperial romano. A maniobra vai salir moi mal a él, pero saírlle moito peor a Pristiliano, claro está. Así que, en canto o pristilianismo colle base social e se convirte nun movimento con gran proxección e además cunha gran organización, porque detrás del vai estar a maior parte, polo isto, a maior parte do episcopado dunha provincia que neses momentos é moi importante no Imperio Romano, coa provincia de Galacia. Non esquezamos que a finais do século IV, ao longo do século IV, se observa un desplazamento do centro cultural e político, sobre todo cultural, do Imperio Romano desde a zona mediterránea, por exemplo, dentro da península, para cinxirnos a península ibérica, dentro de zonas moi romanizadas, como era a Bética, hai un desplazamento que observamos cara a Galicia e produce unha floración cultural en Galicia realmente inusitada. A finais do século IV pululan unha serie de figuras no mundo cultural galego que nos demostran que Galicia, dentro do mundo romano, é nestes momentos un territorio, unha provincia de gran proxección. Que nunha provincia de gran proxección, onde hai xa unha estrutura episcopal, esta estrutura estea en mans do pristilianismo, era realmente perigoso para o poder. O monacato, en xeral, non nos quenzamos, o monacato non vai ser necesariamente, ni moito menos, heterodoxo todo el, é dicir, a vida dos monses ou a vida dos ascetas, porque máis ben dice que Pristiliano, máis que monse, sería un asceta, camiño da organización do monacato. Quizáis as raíces do monacato galego estean en Pristiliano, pero tampouco se pode asegurar que el fora exactamente monse, ou máis que el, os que o seguían que foran monses, aínda que efectivamente aparecen monses na época de Pristiliano. Xeria, por exemplo, a monse Xeria, ou Baquiario, pois eran monses, efectivamente. Ben, este proceso de monasticización, sobre todo baixo a orientación tan rigurosa con que o enfocaba Pristiliano, porque parece ser, aínda que a doutrina de Pristiliano en gran parte a coñecemos polos seus detractores, polo tanto está caricaturizada, parece ser que certamente había un extremo riguroso no ascetismo de Pristiliano. Isto presentaba unha ruptura cos moldes, cos modelos de vida do mundo greco-romano en todos os aspectos. É dicir, os monses son xente que fuxen non só do poder político do imperio, evádense, independízanse en lugares apartados, vanse ao deserto, vanse aos bosques, ou vanse a unha columna, e viven anos e anos encima dunha columna. É unha ruptura radical con toda a trama, con todas as tramas do poder habidas nese momento, pero non só coas tramas do poder, sino tamén co sistema de vida do mundo greco-romano, que, ao entender dos monxes e dos ascetas, era un mundo que caíra xa nunha decadencia, nun materialismo excesivo, e frente a ese materialismo había que romper por medio da vida ascética. E é curioso que isto fagan tamén non só sectores populares, sino sectores aristocráticos. Gran parte do movimento monacal débese á iniciativa de sectores aristocráticos, quizáis hastiados dunha vida que neses momentos lles parece xa paleira. Pristiliano pertencía a unha familia tal vez senatorial, a unha familia de clase alta, dun alto nivel cultural. Os que acompañan a Pristiliano e Eucrocia son terratenentes, por exemplo, e a gran cantidade de mulleres que se reúnen ao redor da figura de Pristiliano, moitas delas eran tamén mulleres de clase elevada. Se a propia Xeria era pristilianista, non esquezamos que se supón que estaría tal vez relacionada coa familia teodosiana, co núcleo familiar de Teodosio. Así pois, o feito de que Pristiliano introduza non unha doutrina dificilmente calificable de herética, sino un sistema de vida que rompe con unha orientación cada vez máis oligárquica do poder romano e cada vez tamén máis aliada da Igrexa a este poder oligárquico, era un perigo claramente. E creo que moitos estudiosos coinciden en que a clave da animadversión que as autoridades político-religiosas, unha división que quizás naquele momento non era tan clara, que esas autoridades teñen contra o pristilianismo se deba xustamente a isto. A Igrexa parece ser
Por certo, non se debe perder de vista que a primeira reunión sinodal contra o cristianismo, o famoso sínodo do Concilio de Zaragoza, que se reúne, fixémonos, antes da morte de Prisciliano, xa para combatilo, en realidad non entra en aspectos doctrinais, non se combate unha doctrina de Prisciliano, pero en cambio sí que é fortemente antiascético. Este concilio condena claramente a vida ascética ata extremos inusitados. Pouco o comentaba aquí con Francisco Carballo como se pode condenar a un eclesiástico casi coa excomunión ou coa excomunión por facerse monxe. Estaba moi mal vista ese tipo de vida. Parecía que o feito de que a alta xerarquía eclesiástica se dedicase á vida ascética era un grave perigo para a orientación que neses momentos se quería dar. Aquí, polo tanto, radicaría a clase. Por tanto, a Igrexa parece que no momento de Prisciliano e a principios do século V aparece polarizada. Temos un sector, que sería o sector oficialista da Igrexa, que, en opinión dun estudoso da época, Barbero, en opinión del, sempre estamos, por suposto, simplificando moito a realidade, pero entendámolo, digamos, desde unha perspectiva estatística, a nivel de grandes números. Esta Igrexa oficialista representaría e estaría dominada polos sectores social e políticamente dominantes. Esa sería a Igrexa oficial. O papado e o episcopado oficial representaría a estas clases altas que aceptan esa connivencia Igrexa-Estado. E, polo contrario, habería outros sectores dentro da propia Igrexa que serían os sectores ascéticos que representarían aos grupos socialmente humildes. Habería unha Igrexa humilde, ascética, unha Igrexa oligárquica oficialista. Tense tamén reparado en que un movimento como priscilianista que abarca dende o sur da Galia, toda a zona da Aquitania, ata o sur de Hispania, pola Bética ou pola Lusitania, un sector moi extendido como priscilianista, en realidad, aínda que non adquire matices de resposta violenta frente ao poder, coincide con unha resposta contemporánea que si é violenta, que sería un movimento, bueno, quizás algúns movimentos do norte de África, que non nos imos a meter agora, pero si uns moi próximos desde o punto de vista espacial, físico, que sería o momento da Bagauda, o momento dos Bagaudas, que se estende polo sur de Francia e polo norte de Hispania. Os Bagaudas son un movimento que máis que contido religioso ten un contido claramente social, un momento, digamos, de guerrilla ou de protesta violenta contra o poder. Ben, pois os autores de fiar nos din que a base social tanto de priscilianismo como de Bagauda sería a mesma e habería que situalo no contexto da crise social xeral que se está experimentando no baixo Imperio Romano, nos últimos momentos do Imperio Romano. Aí beberían ambos. Un se expresa dunha maneira, outro se vai expresar de outra, pero as raíces serían as mesmas. A persecución de que estamos falando, inmediatamente anterior á chegada dos suevos a Galicia, tería un efecto, e é que paulatinamente, pero isto tamén se producirá ao largo do mundo suevo, paulatinamente esta identificación do priscilianismo cos sectores máis humildes se vai facendo máis ostentosa cada vez. De tal forma que pode chegar un momento en que se diga que, efectivamente, o priscilianismo representa e está asentado e enraizado nas masas rurais populares da provincia da Galicia, nos sectores, isto Juliana Cabrera o defende así, nos sectores rurais galegos, porque a persecución oficial da Igrexa vai ir privando de certos resortes de poder o priscilianismo. Efectivamente, durante o reino suevo terá lugar este proceso, por unha parte, de pervivencia do priscilianismo, pero por outra parte, de perda de poder oficial. E quizáis, ao longo do período suevo, dá a min a sensación que o que ten lugar é que o priscilianismo se vai convertindo en determinadas prácticas, pero vai perdendo contido doctrinal, seguramente. A instalación do reino suevo, a chegada dos suevos a Galicia, ano 409, poñemos como data redonda o ano 410, que é cando se establece, supostamente, previsiblemente, un pacto entre o rei suevo e o emperador romano. E a chegada dos suevos representa, sin dúbida ninguna, un gran respiro para o priscilianismo. Xa non vive prisciliano, pero o priscilianismo está certamente moi estendido a raíz ou a partir dos testemunhos históricos que temos, que agora citaremos. Parece que
o priscilanismo non só é forte en Galicia, senón que o invade, dirían, o inunda todo, e que a doutrina preponderante na Galicia de principios do século V é precisamente o priscilanismo e non a sostida pola Igrexa oficial. No 410, o rei suevo, Hermerico, establece un pacto cos romanos, Foedus chámase, hai un debate, opinións acerca de se hubo ou non hubo, pero podemos inclinarnos pola creencia de que sí, hubo tal pacto. E que significado ten? O significado é que, na práctica, o poder temporal do Imperio Romano desaparece de Galicia, aínda que se faga isto mediante unha ceremonia xa protofeudal. É dicir, Hermerico recibe do Imperio Romano o poder fáctico, o poder temporal sobre a provincia de Galicia, aínda que teóricamente o fai en nome do emperador romano. É dicir, el admite en teoría a supremacía do imperio e comprométese ademais a defender e a manter o orde e a paz en Galicia e incluso nas provincias limítrofes de Galicia. Esta encomenda que teñen os suevos de manter a paz e orden nas provincias limítrofes de Galicia habilita aos suevos para intervir na Lusitania, na Bética e, na súa opinión errónea, polo visto, tamén na Tarraconense. E aí van a tropezarse con un límite que lle van a poñer. Na Tarraconense, non. Pero eles van, por medio desto... Efectivamente, entón, o interesante é que esa entente Igrexa-Estado, Igrexa oficial, Estado romano, rómpese desde o momento en que Galicia se establece o reino suevo. Os romanos, o Imperio Romano, non pode xa practicar a represión do priscilanismo, porque eses aspectos de exercicio da autoridade quedarían en mans de Hermerico, quedarían en mans dos suevos. Isto non quere decir que a Igrexa vaya a deterse na persecución ou, digamos, no enfrentamento teórico contra teórico e práctico tamén, pero sobre todo teórico contra o priscilanismo. Non se vai deter, pero non vai ter nas súas mans a capacidade de actuar como o fixo, por exemplo, como se fixo con Prisciliano. Non poden xa condenar a morte, non poden perseguir, non poden encarcerar, non poden, inclusive, confiscar, desterrar, aquí faremos unha excepción, non o poden facer, non contan con eso. É un debate que se vai circunscribir ao terreo estricto da Igrexa. Dentro dos crentes, dentro da Igrexa, pode haber un combate de tipo máis ben ideolóxico, pero os priscilianistas vense libres desa persecución física a que estaban sometidos nas décadas, nos anos anteriores á chegada dos suevos. O certo é que a implantación do reino suevo, en principio, non dá lugar á creación dunha monarquía no sentido xa non contemporáneo que podemos ter da monarquía, sino nin tan siquiera no sentido medieval. Non ten nada que ver o reino suevo do século V cunha monarquía como a do século ni siquiera X, e non digamos a do século XII, XIII, ou durante a Baixa Idade Media. Non ten nada que ver con iso. Tampouco creo eu que se trate de poderes étnicos, como se ten dito moitas veces. Non, aquí hai un poder étnico. Creo que a altura do século V estas divisións étnicas non existen, e iba a decir xa non existen, pero incluso diría eu, aínda non existen. As divisións étnicas dan a sensación de que son moi contemporáneas, son un fenómeno ou unha lacra do noso tempo, pero non daquela época. Era difícil que os señores se identificasen por algo semellante a razas ou nada parecido. O que sí é certo é que, digo que non se pode comparar o reino suevo cunha monarquía no pleno sentido medieval da palabra, ou inclusive non se pode comparar a monarquía sueva do século V coa monarquía sueva do século VI, coa da época de Martiño, de Teodomiro, de Miro. Non se pode comparar. Eses 100 e pico anos de diferencia que hai, 150 anos de diferencia que hai entre Hermerico, Requila e entre Teodomiro ou Miro son fundamentais. Onde estriba a diferencia? A diferencia estriba en que no século V a chegada dos suevos dá lugar a unha gran fragmentación de xurisdiccións. Vai haber moitas xurisdiccións. Por exemplo, non hai dúbida que sobre a cidade de Braga e sobre, inicialmente, sobre no ano 410, 20, 30, digamos, ata a década dos 40, o poder dos reis suevos exércese dunha maneira moi directa sobre os que son estrictamente suevos, non por cuestión racial, sino por outra serie de cuestións. Os suevos teñen a súa propia xerarquía. Posiblemente, no mundo rural, queden moitas comunidades rústicas que
que se gobernan a sí mesmas, grupos campesinos que en moitos lugares do campo se gobernan a sí mesmos conforme a unha legislación seguramente romana ou prerromana. E o que non hai dúbida ninguna é que nas cidades, quitando quizás Braga, porque está ali a Corte Sueva, pero as demás cidades da Galicia, temos un testemunho moi claro en Lugo, aínda nunha data tan tardía como o ano 460, cando xa os suevos son católicos, nas cidades se mantén a estrutura romana. Pensemos unha cousa, que a instauración do reino suevo no ano 410 non significa o final do Imperio Romano. Oficialmente, o Imperio Romano sigue existindo aínda durante 66 anos, ata o ano 466. Digo oficialmente e digo mal, porque para a perspectiva dos contemporáneos, o mundo romano non acabou nunca. O mundo romano non acabou nunca. É dicir, ninguén se deu conta que no ano 476 se acababa a Idade Antigua e empezaba a Idade Media. Para ninguén aconteceu nada especial, excepto para o pobre Odoacro, que lle quitaron a coroa, e para Rómulo Augustulo e para o Doacro, que lle quitou en Roma. Os demais no Imperio Romano non se deron por aludidos por ningún acontecimento. Para eles o mundo romano é algo que trascendía. É dicir, cando no século VI, segunda metade do século VI, ande por aí pululando Xustiniano, todo o mundo ten claro que Xustiniano é o emperador romano. E iso, temos algúns documentos moi sabrosos en Galicia, do século X, creo, do século X, do século XI, Celanova, que cando se libera a unha persoa, se lle concede a liberdade, vai ser manumitida, se lle di que queda convertida no século X, queda convertida en cidadán romano. Cidadán romano. É dicir, o mundo romano non se acabou, e os emperadores do Sacro Imperio Romano-Xermánico ao longo de toda a Idade Media seguían sendo romanos, e parece que os Habsburgo ata 1918 tamén se consideran emperadores romanos. É dicir, que esa é unha división que facemos nós. En todo caso, para un señor do ano 410, 420, 430, 440, o mundo romano seguía vivo, e os que gobernaban en Lugo, por exemplo, ou en Ourense ou en Astúrica, en Astorga, os que gobernaban nesas cidades eran os romanos, e que vivían nesas cidades eran claramente galaicos romanos, entendamos, non eran romanos de Roma, eran galaicos romanizados, que parece que romanos había por todas partes, a cidade de Roma iso prolífica de unha maneira bárbara, porque encheu de romanos o imperio, non? Entendamos, rompamos con esa visión invasionista, menos invasións e máis aculturacións e, sobre todo, máis conexión de intereses entre clases elevadas. Entre clases. Se eran os galaicos de clase alta os que de pronto se sentían romanos. Como os habitantes de Lima teñan o aspecto exterior que teñan, falan con desprezo dos indios. O indio é un concepto económico-social. O indio é o campesino que vive nas montañas. Eles non son indios. Os galaicos de clase poderosa e acomodados eran de pronto romanos, aínda que naturalmente ninguén da súa familia viñese de Roma, entendámoslo así. É dicir, que nesas cidades onde os suevos non exercen o seu poder e onde non viven, seguirían vixentes as leis romanas, a estrutura romana, e os bispos de Lugo, de Astorga, de Iria Flavia ou de onde fose, eses, ou de Caldas, os bispos que había neses momentos, eses representaban o poder romano. É dicir, que seguramente estaba vixente no século V, había, seguramente non, con certeza, estaban vixentes xurisdicións distintas, xa acercándonos a un modelo feudal, e estarían vixentes tamén códigos, en gran parte códigos legais distintos. Así se entende que, a pesar de que os suevos non tiñan ningún empeño en perseguir os priscilianistas, nin o fixeron, mentras tanto, o episcopado oficial, que sigue sendo romano, e que máis sigue chamando romanos que por favor veñan a Galicia, porque este é un desorden horroroso, non? Se decía Idacio, aquí non hai quen viva, xa non se respeta a lei, os tempos antigos eran moito mellores, a xente respetaba a orden, a lei, e agora é un desbaraxuste, agora a xente non fai caso de nada. Entón, que veñan os romanos, por favor, a poñer orden, a poñer orden significa a manter a estrutura oficial do poder político e do poder eclesial e a manter, por suposto, os latifundios. Entón, esa igrexa sí que sigue perseguindo aos priscilianistas, pero xa non os pode perseguir a sangue e lume. Esa é a gran diferencia, por eso o priscilianismo ao longo da primeira metade do século XV pode prosperar, porque as autoridades materiais, os que teñen a forza, os que parece que cambiaron as espadas polos arados, pero seguían tendo espadas, non hai dúbida ninguna, eses non se preocupan de perseguir os priscilianistas. A propia igrexa
a propia Igrexa estaba fondamente dividida ante eso. Parece ser que a Igrexa galega era toda cismática. Se nos fiamos do que se di no Concilio de Toledo do ano 400, en realidade, os únicos que obedecían á Igrexa oficial eran as provincias peninsulares e extrapeninsulares, sempre que non fosen a provincia de Galicia. Cando se reúne o Concilio de Toledo, reúne bispos de moitas provincias, pero non acuden os bispos galegos. Os bispos galegos son, por visto, cismáticos e non obedecen. Nese momento o cristianismo ten un gran poder, aínda un gran poder oficial. Os bispos galegos non acuden ao Concilio de Toledo. E as conclusións que se sacan no Concilio de Toledo vanse remitir a un bispo de Galicia, a Valconio, que polo visto era tépedo, era un home morno. Non se di que fose priscilianista, pero polo menos non se empeñaban en perseguir os priscilianistas. Casimiro Torres, que o quere disculpar moito, di que era moi velliño o pobriño e xa non se podía meter nese tipo de cuestións, que entón quedaba en mans de outros, pero o feito é que Valconio non facía campaña contra eles. Entón, a Igrexa en xeral, con respecto a Galicia, estaba dividida, e a propia Igrexa galega debía estar dividida entre estes sectores, os sectores oficialistas e os sectores non oficialistas. De Idacio, da crónica de Idacio, tamén se saca esta conclusión, non só do Concilio de Toledo, sino da propia crónica de Idacio. E o propio Orosio nos chega a decir, son as dúas fontes principais que temos para o período, Idacio e Orosio, Orosio nos chega a decir que a doutrina que neses momentos é preponderante en Galicia é a doutrina priscilianista. Os demais están en franca retirada. Ademais, se nos fixamos no gran debate dogmático pero cultural tamén que hai neses momentos, hai un enorme florecimento, e este florecimento cultural está organizado ao redor do tema priscilianista. Como vexo que o tempo corre moi rapidamente, aí me queda moitísimo, traigo unha serie de folios e un segundo, pois vou a abreviar, pero simplemente quero enumerar algunhas figuras que non podemos esquecer. Cito a Idacio, cito a Orosio, cito o bispo Dictinio de Astorga, que era claramente priscilianista, en la que despois se nos diga que abxurou, era claramente priscilianista, e os priscilianistas de Astorga van a querer adoralo despois, vai ser para eles un santo Dictinio. Os dous hábitos que localizamos en Terra Santa non serían, parece ser que non eran priscilianistas, senón inclusive que serán antipriscilianistas, pero para poder ter unha doutrina antipriscilianista teñen que ir a Roma e a Palestina. Aquí non atopaban base doctrinal para combatir o priscilianismo, teñen que ir buscar alá. Aquí non atopaban base, ou ao mellor eles estaban contaminados tamén, e non tiñan xa claro que era priscilianismo, que non era priscilianismo. O gran Orosio, que vai ser un combatidor do priscilianismo no seu conmonitorio que lle manda a San Agostiño, pois ora resulta que se sospeita que posiblemente Orosio tamén fose unha especie de neófito e que en algún momento, pois polo ambiente en que naceu en Galicia, pois houvese respirado doutrina priscilianista. Creo que é Baquiario, Monse Baquiario, que se disculpa dicindo: a min me di que son priscilianista simplemente porque veño de Galicia. O mero feito de vir de Galicia quere dicir que es priscilianista. Hai un debate, hai unha serie de personaxes de Xeria, tamén se dixo, pero nos colle un pouco fora do período, algún debate importante que hai tamén político, un bispo Agrestio de Lugo, en plena época priscilianista, tamén se supón que podía ser priscilianista ou polo menos simpatizante de Prisciliano. Resumo todo isto que estou dicindo logo de todos estes nomes que seguramente aturdirán a algún dos presentes. Todos estes nomes de figuras destacadas, certamente por datos moi concisos que temos, hai que decir que cando estamos falando de todo este período estamos collendo moitos datos con pinzas, son citas moi breves que hai que interpretar e que admiten interpretación xa non diferentes, senón inclusive antitéticas, pero nos está demostrando que nas primeiras décadas do Reino Suevo en Galicia aquí hai un debate moi importante, un debate de tipo doctrinal aínda moi importante, e que nos sitúa ante unha serie de personaxes moi destacados que se moven por Galicia, pero que se moven tamén en todo o ámbito do imperio. Cartago, ali foi Orosio, ata Terra Santa foi Orosio e foi un hábito. É dicir, que parece que o mundo e o debate tan intenso e tan vivo cultural que está tendo lugar a principios do século XV se move ao redor do tema priscilianista. A Igrexa sí que o combate, e a Igrexa sigue unha campaña. Temos aquí algunhas figuras destacadas da loita contra o priscilianismo. Quen son? Pois
un dúo, un tándem ou un trío incluso, pero vamos, para non complicar a cosa, imos deixar un tándem formado polo bispo Toribio de Astorga e polo propio cronista bispo de Chaves, Idacio. Estas son as dúas grandes figuras que van combatir o priscilianismo no século V. Inclusive van a ter un aliado, un bispo moi poderoso en Mérida, Antonino, do que sabemos que adopta unha medida difícil de entender, e é que decreta a expulsión, decreta o desterro dos priscilianistas da provincia de Lusitania. Por lo tanto, ten a Igrexa neses momentos aínda, cando os suevos non son católicos, non conta coa alianza do Estado suevo, ten a Igrexa capacidade para desterrar? Pois parece ser que sí que a ten. Eu entendo que a quen desterra non é unha masa da poboación priscilianista, senón a cargos eclesiásticos importantes que teñen, polo tanto, que suxeitarse á autoridade e á disciplina eclesiástica. Isto, polo tanto, non contradí o punto de partida e a idea fundamental que eu quero dar, e é que a Igrexa non ten capacidade coercitiva para rematar co priscilianismo, senón que si ten unha capacidade coercitiva restricta ao que é o propio ámbito da Igrexa, e por eso se entende isto. Por outra parte, a campaña de Toribio en Astorga, e non digamos a de Idacio, parece que deron relativamente poucos resultados. É discutible, pero pouco. Vamos, Idacio nunca se considerou un home exitoso na súa campaña, porque ahora veremos que o combate contra o priscilianismo e o combate contra os suevos son dous niveis do mesmo problema dos que nós quixéramos facer unha disección, pero que nos resulta moi difícil. Por exemplo, este Agrestio de Lugo, que acabo de citar, que é bispo de Lugo, cando se nega a que outros dous bispos sexan consagrados en Lugo, destes dous bispos que van ser consagrados en Lugo, que seguramente o foron antes en Braga, négase a consagrados. Sabemos que eses dous bispos son antipriscilianistas, Pastores e Agrio, son dous antipriscilianistas. Que quere decir? Que Agrestio é priscilianista? Ben, pode que fose priscilianista, pode que fose simplemente un home tolerante que non quisese entrar nun debate a fondo sobre o tema que podía crear unha fractura moi grande en Galicia, ou pode tamén que Agrestio teña unha postura con respecto aos suevos e que os outros dos teñan outra postura, aínda que mantivesen a mesma posición ideolóxica, é posible que Pastores e Agrio fosen o mellor máis prosuevos, por exemplo, e que Agrestio fose máis antisuevo. É dicir, que son dous niveis do combate que non somos capaces de diferenciar. Por exemplo, Idacio é claramente un home antipriscilianista, Idacio de Chaves, pero ao mesmo tempo é un enemigo furibundo dos suevos. Está chamando sempre a volta do romano ou dos enviados dos romanos, digo eu, a Guardia Civil dos romanos, que son os visigodos, pedindo que veñan continuamente. Son niveis que se entrecruzan, que posiblemente na práctica estivesen entrecruzados, perfectamente entrecruzados. De feito, chégase a conclusión de que se podría establecer un posicionamento en grandes líneas xerais que sería a mediados do século V, poñámonos a mediados do século V, a xerarquía da Igrexa oficial é antisueva e, desde logo, é antipriscilianista. E que, posiblemente, os priscilianistas tivesen un nivel de conexión moito máis estreita cos suevos. Como se deduce de todos estes testemunhos e como, desde logo, se desprendería do feito de ser así, de que o priscilianismo prendeu nas áreas rurais e precisamente nas áreas rurais observamos unha pronta instalación de familias suevas sin ningún tipo de medida defensiva. Si é certo que os topónimos en Iz e en Il ou en Mil nos permiten seguir establecimentos de suevos, están moi repartidos por Galicia. Os suevos non se estableceron formando grupos étnicos compactos. Quere decir, polo tanto, que non tiñan temor desa gran masa de galaicos romanos que os superaba en todos os aspectos. Superaba no aspecto numérico, superaba no aspecto cultural, organizativo. Non teñen ese temor. Orosio recolle a frase bíblica de que os suevos foron os primeiros bárbaros que cambiaron as espadas polos arados. Quere decir isto que os suevos rapidamente se convertiron en agricultores, que hai, polo tanto, esta conexión, esta connivencia entre masa rural galega, polo tanto, eu quizás o poría entre aspas, polo menos a partir de mediados do século V, priscilianistas. Digo entre aspas por unha razón, porque posiblemente eles non sabían que eran priscilianistas. Posiblemente ni non sabían. Esta masa rural e os suevos, é posible que se dese iso. Un
un cambio importante, cando se vai acercando o tempo, cando me falte media hora, vou rematar, cando se produce un cambio moi radical, ben, antes o cambio radical vai ser a conversión dos suevos ao catolicismo, o cual parece indiscutible que os suevos se convirten ao catolicismo. Os suevos van se convertir ao catolicismo a mediados do século V. Até ese momento, que son? Por que non interveñen contra os priscilanistas? Que son os suevos cando chegan a Galicia? Hai unha frase de Idacio que nos di que Requila, o rei Requila, que é o segundo rei, é o fillo o sucesor, que é fillo de Hermerico e o pai, iso con toda claridade, de Requiario, nos di que Requila morreu sendo xentil. Desto deduciuse, morre no ano 448, Requila, desto dedúcese que os suevos eran xentiles, quer decir paganos, que eran paganos. O sea, que os suevos... Esta é unha visión que coincide moito co que nos contan Murguía e Biceto acerca dos suevos, non? Como eran os suevos? Os bárbaros increíbles, claro. Bueno, a propia imaxe nos la dá Idacio. A crónica de Idacio ten unha carga ideolóxica profundísima. Idacio é antisuevo pro romano, por lo tanto os suevos son terroríficos. E nos dá unha visión, non lle vamos a botar culpa a Murguía, ni moito menos, nin a Biceto. Pero a imaxe que nos dá non deixa de ser cómica, non? Os suevos son salvaxes, se untan o pelo, teñen con melena, por suposto, que son así que os romanos teñen o pelo corto, se untan as melenas con grasa, visten con peles, e manexan unhas armas horrorosas que deben ser unhas machadas de doble fío. Bueno, con eso xa podemos supoñer que partían todo, que viñan destrozando, queimando, horrible. Entón, como tiñan que ser eses suevos que son verdadeiramente salvaxes que acaban de sair da selva negra? Pois eses suevos teñen que ser paganos, teñen que ter unha religión pagana, non pode ser de outra maneira. E nos acollemos a frase de Idacio que non sei se está malintencionada, pero en todo caso é interpretable. E eu, desde logo, interpreto en outro sentido, e non eu, senón outros antes que a min. Por exemplo, Reinar non cree que os suevos fosen paganos ni moito menos. A partir duns testemunhos de Ambrosio de Milán, despréndese que os suevos eran católicos, ni sequera arrianos, senón que eran cristianos ortodoxos desde o século IV. Teñamos en conta que en contra, a pesar do que se ten dito, os suevos, cando entran no Imperio Romano no século V, son dos bárbaros máis romanizados que existen. Os suevos eran, os romanizados eran os visigodos, en absoluto, os romanizados eran os suevos. Están establecidos no limes do Imperio desde o século I a.C., polo menos. Lembremos que cando César fai a Guerra das Galias, se atopa cun enemigo xermánico chamado Ariovisto. Os que sesen da miña quinta traduciríamos a Ariovisto moitísimas veces, non? De velo gálico. E o coñecemos de sobra, o pobre Ariovisto e a súa muller cruzando o río e logo marchando, e creo que se afoga e todo isto. Pois Ariovisto era un xermano, pero que xermano era? Era un suevo. Os suevos viven nos límites con Roma desde o século I a.C. e a partir de aí teñen contactos con Roma intensos, unhas veces malos, outras veces bons. Cando chega o século IV, eu creo que desde o punto de vista externo, a unha persoa que mirase un suevo e un romano non os distinguiría. Traemos a colación os relevos de Roma, columnas, creo que é Marco Aurelio, e algún outro relevo, que seguramente creo que no Arco de Triunfo, en que aparecen as guerras que manteñen os emperadores romanos contra os suevos no século III, creo que no século III, e as pintas que teñen externas son exactamente as mesmas. Exactamente as mesmas. Desde logo non sei nunha columna se podía notar a grasa, pero non daba a sensación de que tuvesen o pelo untado de grasa, tiñan barba, pero tamén os romanos nesa época tiñan esa barba, verdade? E os vestidos que leaban non eran de pel, eran vestidos exactamente idénticos que os dos romanos. O máis normal e o máis creíble é que cando os suevos chegan a Galicia no século V xa non fosen paganos. Ímolo deixar nalgo intermedio, habría un pouco de todo entre os suevos. Desde logo, non serían belixerantes en cuestión religiosa, non defenderían a ortodoxia, non serían católicos defensores da ortodoxia, sino que posiblemente entre eles o tema religioso non sería distintivo. E por eso non se meten no conflito priscilianista, porque entre eles é secundario ese tema. E desde o punto de vista da masa da poboación sueva, habería de todo. Habería suevos católicos, habería suevos posiblemente non católicos, habería tal vez de todo. Pero oficialmente, iso é importante, non se acolleran como definición ideolóxica do reino, non se acolleran o catolicismo, pero non eran tampouco paganos, en absoluto. Ben, esta falta de combatividade dos suevos contra o priscilianismo é o que permite que Toribio, que se tivo que exiliar de Astorga, cando volve, fixemos que Toribio volve a Astorga no ano 445, porque digo que nos fixemos,
porque rapidamente os suevos se fan xa católicos. É dicir, Toribio volve cando os suevos xa están a punto de aceptar como religión oficial do seu reino o catolicismo. El volve, e cando volve a Astorga se topa cunha sorpresa. E di, pero a estas alturas, mediados do século V, a estas alturas aquí o cristianismo sigue vivo por todas partes. Pero que pasa? Se atopa con esa sorpresa. Quizás el esperaba outra cousa. Pois repito que esta posibilidade de que o cristianismo se mantivese e de que prosperase se debía á falta de beliserancia dos suevos. A cosa cambia radicalmente, non radicalmente, pero si vai cambiar a partir da conversión oficial. A conversión oficial ten lugar cando sube o trono, ano 449, Requiario, que é o fillo de Requila. Ollo con a cousa, Requiario, cando sube o trono, xa é católico, é dicir, que eles son católicos desde antes. Que o que fai Requiario? O que fai Requiario é establecer o catolicismo como religión oficial do reino. Quizáis, o que se nos está dicindo coa famosa conversión de Requiario é que os suevos, o Estado suevo, vai adoptar unha posición beligerante con respecto á defensa do que sería a ortodoxia católica. Porque agora eles mesmos recollen o exemplo teodosiano, recollen o exemplo romano, que logo levará a perfección, non basándose en Teodosio, sino en Justiniano, o levará a perfección un século despois Martiño de Dumio, pero recolle xa Requiario e se establece unha alianza entre a Igrexa oficial e a monarquía de Requiario. Non hai ninguna dúbida que con Requiario a monarquía sueva está claramente asentada. Ano 449, o Imperio Romano sigue existindo, mesmo desde o punto de vista máis puramente oficial. Sigue habendo un emperador en Roma, pero Requiario asume xa unha serie de atributos que lle corresponderían ao emperador romano. A emisión de moeda, por exemplo, o seu nome, primeiro monarca europeo que emite moeda a nome propio, outros monarcas xermánicos emitían moeda, pero sempre a nome do emperador romano. A conversión. Non se sabe se tivo importancia un concilio celebrado en Caldas no ano 447, de terse celebrado ese concilio, que parece moi verosímil que se hubiese celebrado, ainda que non temos as actas. Iso quere decir que a Igrexa Católica oficial podía xa celebrar concilios antes, inclusive, da conversión oficial do reino. E de terse celebrado ese concilio en Caldas, significaría que quizáis este concilio, dunha maneira moi temperán, asume con respecto aos suevos o mesmo papel que o concilio de Toledo, terceiro concilio de Toledo, vai ter no ano 589 con respecto aos visigodos. Fixémonos na gran diferencia, importante, que nos fixemos na gran diferencia de cronoloxía. Dicir, os visigodos vanse facer oficialmente suevos a finais do século VI e os suevos fanse oficialmente católicos a mediados do século V, un século e pico de diferencia. Parece ser que o bispo que influiu en Requiario para que decretase a conversión oficial foi Valconio de Braga. Parece ser, todos os autores admiten que foi Valconio. Se foi Valconio o que animou a Requiario a convertirse, pois pode que os suevos non houvesen iniciado unha persecución contra os priscilanistas, porque Valconio non era desa liña. Outros din que foi Toribio de Astorga. Hai alguén que di que foi Toribio de Astorga. Parece moito máis dubidoso. Se a conversión se debe a Toribio de Astorga, entón sí que o home que animou ese feito foi un home moi belixerante contra o priscilanismo. Entón, unha vez convertidos a mediados do século V os suevos ao catolicismo, oficialmente, non vou a entrar ora na gran relevancia histórica e social que ten para a historia de Galicia este feito. Non vou entrar ora simplemente por falta de tempo. Non o deixemos no terreo estrictamente religioso. Pensemos que os suevos foron os primeiros xermanos que se convertiron ao catolicismo e que neste sentido, que significa a conversión de Requiario? Significa unha conexión moi estreita entre esa minoría recén chegada 40 anos antes, e a gran masa do pobo galego. Eu sosteño que esta síntese que se vai establecer en Galicia entre uns e outros é moi importante e debe ser interpretada con moita importancia de cara ao que é a constitución do feito nacional galego. É dicir, non existen xa comunidades distintas, fixémonos que entre os visigodos a diferencia de comunidades vaise manter prácticamente ao longo de toda a historia, inclusive despois da conversión na segunda metade do século VI, a finais do século VI, incluso despois da conversión dos visigodos,
a diferencia entre visigodos e hispanos romanos vai estar vixente sempre. Hai comunidades, mentres que en Galicia, a partir de mediados do século V, perdón, vaise poder falar xa non de regnum, non se vai deber falar de regnum suevorum, reino dos suevos, sino de galiciense regnum, como nos vai a falar Gregorio de Tours desde Francia. É dicir, que hai unha fusión moi interesante, xa non se produce a síntese nacional, que a síntese nacional ten que presupoñer a desaparición de apartheid, de ámbitos de desenvolvemento diferente. Ora ben, este feito moi importante. Van a desenvolver unha represión contra os suevos, contra os cristianistas os suevos. Repito que pode que sí, pode que non. En todo caso, esta primeira etapa católica dos suevos, por desgracia, durou pouco tempo. Durou pouco tempo porque o propio Retiario vai ser derrotado polos visigodos na década seguinte e parece que 20 tantos anos despois, ou 20 anos despois da conversión ao catolicismo, os suevos oficialmente se van facer arrianos. Por que? Porque arrianos son os visigodos, e os visigodos por fin van a intervir en Galicia. Non vai ter moita trascendencia esta primeira intervención dos visigodos, non vai ter moita trascendencia, pero van a intervir. Entón, houvesen iniciado ou non houvesen iniciado unha represión contra o cristianismo, de feito, tuveron moi pouco tempo para levar a práctica, porque 20 anos despois se fan arrianos, xa non católicos. Oficialmente, porque sosteñamos unha cousa, e é que a pesar da conversión oficial do reino suevo ao arrianismo, esta conversión é sempre superficial, é unha conversión oficial. Non nos cabe dúbida ninguna de que a pesar desto, os suevos seguiron sendo maioritariamente católicos. Por eso, cando no século VI Xustiniano busque un aliado católico en Occidente, aparte de atopalo nos francos, que son católicos desde principios do século VI, tamén o vai atopar entre os galegos, no reino suevo de Galicia. Xustiniano sabe moi ben que oficialmente os suevos de Galicia son arrianos, pero non nos coloca entre os enemigos. Xustiniano inicia unha campaña contra os arrianos, contra os vándalos, contra os ostrogodos e contra os visigodos, pero non contra os galegos. Non só non leva adiante unha campaña contra os galegos, sino que os galegos os vai ter como aliados. Xustiniano está moi ben informado. O reino galego é oficialmente arriano, pero por presión visigoda. Pero os galegos siguen sendo nestes momentos católicos e son susceptibles de liarse cos son susceptibles de aliarse cos bizantinos. A etapa, polo tanto, arriana é interesante, temos moi poucos datos da etapa arriana, é a etapa máis longa do reino suevo, pero temos moi poucos datos. Que podemos decir, resumindo moitísimo, que quizáis nalgún momento do inicio da etapa arriana, quizáis hubo algunha persecución contra os católicos, porque despois se nos vai decir, se nos di que algún rei dese período, prácticamente descoñecido ese rei, unha cita de unha liña, nos di algún rei destos destruiu igrexas. Pero non obstante, o panorama, sexa como for, o panorama cambiou radicalmente a principios do século VI. A principios do século VI, oficialmente Galicia sigue sendo arriana, polo menos a estructura de poder é arriana, pero os católicos, que son a maioría da poboación en Galicia, os católicos se moven con inteira liberdade. Xa poden restaurar igrexas, xa se poden reunir, xa prosperan perfectamente. E parece ser que non só prosperan os católicos, sino que, con certa sorpresa, cando chegamos, por exemplo, sobre o ano 530, xa ben entrado o século VI, o priscilianismo sigue vixente. Atopamos que os priscilianistas siguen vivos en Galicia. Quizáis son xa, entendo eu, reminiscencias dunha práctica originalmente priscilianista e non tanto unha doctrina. Quizás xa non é unha doctrina. Pero o certo é que sí. Por exemplo, un metropolitano de Braga, pro futuro, sobre esas datas, sobre o ano 530 e tantos, xa sobre o ano 530 e tantos, lle manda unha carta ao Papa de Roma pedindolle orientación sobre algúns usos que a él lle parecen priscilianistas. Bueno, sexa como for, aí está o priscilianismo. E o Papa lle vai responder, o Papa Vigilio, vai responder sobre estas cuestións. Está o tema, por exemplo, do vegetarianismo. Os priscilianistas parece que son vegetarianos, teñen unha gran renuncia á carne, consideran que a natureza carnal, vamos a decir así, de Cristo é secundaria, por lo tanto, na súa carne non sufriu, e en consecuencia, con este principio doctrinal, sacan a conclusión
de que se debe practicar o vegetarianismo. Entón o Papa lle responde que non, que o xexún que facían algúns en Nadal, o xexún de carne, que non se debe facer, non se debe facer todo eso, sino que se debe... Entón o cristianismo está vivo, certamente, e incluso máis, sorprendentemente, un bispo de Toledo, montano, vai a dirixir unhas cartas a unha xente de Palencia. Aquí entramos nun debate no que non é necesario, pero, en fin, Palencia neses momentos, a partir do retroceso que tuveron os suevos no século anterior ante os visigodos, Palencia, que originariamente era Galaecia, era galaica, está neses momentos en poder, parece ser, terra de campos, foron os campos, eran os campus Gotorum, se vai chamar neste momento, inda que anteriormente foran os campus Suevorum, non? Era inicialmente fora, no século V, terreno da Galaecia, despois o toman os visigodos, pero pode que a principios do século VI, nun momento que os visigodos están moi afogados, acaban de ser derrotados polos francos, están migrando da Galia para Hispania, están desorganizados, parece que neses momentos o reino suevo aproveita a conxuntura de desgaste e de debilidade dos visigodos para estender a súa influencia por comarcas que antes foran suevas, pero que agora xa non o eran. E hai como unha especie de intromisión dos suevos en territorio palentí. No século VI, alrededor do ano 550, aparece a formidable e a interesantísima figura de Martiño de Dumio en Galicia. Martiño de Dumio, non imos agora profundizar quen era este personaxe, pero é o encargado de, iba a dicir, saíame a palabra erradicar, pero creo que Martiño de Dumio non erradica o que había de priscilianismo a mediados do século VI, senón que máis ben asimila e convirte en ortodoxos usos ou prácticas que podían parecer heterodoxas. O personaxe de Prisciliano é tamén, de Martiño de Dumio, é un personaxe dunha forza e dun interese tamén desde esta mera perspectiva. Xa non vou a meter en si era un enviado de Justiniano que viña a establecer alianza político-militar. Xa non imos a entrar neso. Senón, como, para rematar co que pudiera haber de priscilianismo en Galicia, se escolle unha figura que é idónea para eso. Por que? Pensemos, Martiño de Dumio é un home que desde o punto de vista doctrinal se identifica con Martiño de Tours, que viviu moito tempo antes, un galo que viviu moito tempo antes. Que significa isto? Bueno, tanto é así que posiblemente o propio nome de Martiño e todo o que fai Martiño de Dumio ás veces nos parece que pode ser un desdoblamento cara ao personaxe que asuma el mismo a propia personalidade de Martiño de Tours. Por que cito isto como algo importante? Porque non esquenzamos que cando foi a condena de Prisciliano en Tréveris, Martiño de Tours opúsose a súa condena. Quizás non por razóns de tipo doctrinal, senón por cuestións de procedimento. Pero o caso é que Martiño de Tours non foi un encarnizado, e era un home moi respetado, unha gran autoridade no seu momento, no século IV, non foi un enemigo de Prisciliano, por menos un encarnizado enemigo de Prisciliano. E é curioso que ambos establecen a conexión. Prisciliano pode establecer unha conexión, pode establecer tamén unha conexión pola seguinte razón, motivo máis polo que considero a Martiño de Dumio un personaxe idóneo. Martiño de Dumio non ven a loitar contra o ascetismo, como sería de esperar. Se o gran enemigo, se o gran perigo do priscilianismo era o ascetismo, habría que combatir o ascetismo. E resulta que Martiño de Dumio non só non combate o ascetismo, senón que vai promover a vida ascética e a vida monacal. Esta raíz do ascetismo pode vir de Tours. Martiño de Tours tamén era un home que predicaba a vida ascética, igual que Prisciliano predicaba a vida ascética. Hai unha conexión. Outra conexión, de onde ven Martiño de Dumio? Ven de Oriente, ven de Palestina. En Palestina, as fontes que tivo que beber necesariamente Martiño de Dumio foron as fontes do monaquismo palestino, o monaquismo do Próximo Oriente. E Prisciliano parece que tamén recibe de Oriente as bases da súa doutrina. O sea, que hai certas conexións. Martiño de Dumio non se forma nin doctrinalmente nin na práctica, non se forma nas antípodas de Prisciliano, senón que parece que recibe unha influencia que ven do mesmo camiño. O que atopa parece ser Martiño de Dumio
son prácticas priscilanistas. Hai dous fitos no combate contra o priscilianismo na Galicia de Martiño de Dumio. Un é o primeiro concilio bracarense do ano 561 e outro o segundo concilio bracarense do ano 572. Ben, no primeiro concilio bracarense, ao que asiste Martiño, o priscilianismo é unha gran preocupación e se dirixe claramente contra as prácticas e contra o priscilianismo. En cambio, no segundo, pasaron 10 anos apenas, pasaron 10 anos longos, 11 anos, no segundo concilio priscilianista só o canon 10 se preocupa do priscilianismo. Que quere decir isto? Quere decir que a intervención de Martiño vai a ir relegando o priscilianismo ata un punto en que quizáis, a finais do século VI, o que é doutrina priscilianista está esquecida. No obstante, o priscilianismo sigue, e vai seguir quizás ata o século IX, ata o famoso inventio do sepulcro de Santiago. Vai seguir o priscilianismo, pero entendo eu que desde mediados do século VI o priscilianismo se mantén como certas prácticas. Por exemplo, vegetarianismo, o non comer carne, ou o gusto pola vida ascética e pola vida monástica moi forte. Non esquezamos tampouco que aínda despois do segundo concilio bracarense, aínda despois é cando Martiño de Dumio escribe a famosa obra de Correctione Rusticorum. E na obra de Correctione Rusticorum aínda se perciben ecos do priscilianismo. Cales? Pois no seu sermón, Martiño de Dumio insiste moito no tema da carne. Por que insiste tanto Martiño no tema da carne? Pois porque se dirixe a un público no que eso estaba vixente aínda. Seguramente o pobo galego non sabía que eso era priscilianismo, pero seguía mantendo un uso. E hai outro aspecto que a min tamén me parece de destacar, e é que, sobre todo, o sermón da Correctione Rusticorum encontra que un dos grandes erros que hai nese momento en Galicia sigue sendo a práctica da maxia. Bueno, non esquenzamos que se Prisciliano foi condenado a morte foi precisamente por maleficium, non por herexía, sino pola maxia, vai a ser acusado da maxia. E hai autores que entenden que o priscilianismo o que fixo foi revitalizar en Galicia certas prácticas ancestrais. Uns din que célticas, en realidade prácticas célticas non quedaban moi alonxadas da época do priscilianismo, porque se o cristianización de Galicia no século IV, cando vive Prisciliano, pois antes do século IV aínda habería certas prácticas que son, por exemplo, toda a decoración astral que podemos atopar na estética dos castros ou inclusive nas primeras lápidas de enterramentos romanos aparecen aínda o sol, a lúa, estrelas, dicir que habería aínda algo tradicional en Galicia que sería, hai autores que o levan moito máis atrás aínda, López Caneda, por exemplo, e nos din que estas prácticas astrais podían vir do Neolítico. O que fai, polo tanto, o priscilianismo é recoller estas prácticas, quizás darlle un novo impulso, e por eso Martiño de Dumio se atopa aínda con eso a finais do século VI. Certamente, a mediados do século VII, acabouse o Reino Suevo, estamos en época visigoda e eu se remato, a finais do século VII, cando Valerio escribe a súa obra e cita o priscilianismo, ou cando Braulio de Zaragoza se dirixe a Frutuoso, tamén se cita o priscilianismo, pero como tal, como doctrina, o priscilianismo se considera xa algo do pasado. Agora ben, e remato agora certamente, agora ben, se no século IX foi necesario suplantar, aquí movémonos no terreo, lóxicamente, da especulación. Eu aquí recollo as palabras de Chao Rego, as palabras escritas de Chao Rego, cando di que en Santiago, que en Compostela non estea enterrado Santiago é verosímil, e que estea enterrado Prisciliano tamén é verosímil. Parece que o que non é verosímil é que estea enterrado Santiago. Pero, bueno, que non estea enterrado Santiago é verosímil, e que estea enterrado Prisciliano é verosímil, pero movémonos sempre no terreo da especulación máis absoluta. Entendámoslo ben. Nos pode gustar moito que estea Prisciliano en Santiago, pero non temos ninguna prova empírica de que estea, tampouco temos de que estea Santiago, certamente. Se é certo que nos di Duchesne, que é o creador desa teoría, se no século IX foi necesario suplantar a Prisciliano por Santiago, meto tamén esta cuña, Martiño de Dumio xa intentou suplantar as reliquias de Prisciliano polas reliquias traídas da Galia de Martiño de Tours. El trouxe unhas reliquias de Martiño de Tours.
non? Por que trae reliquias? Pois porque sabe que en Galicia existen unhas reliquias moi poderosas, non? Que quizás a ninguén sabía de quen eran, como quen sabe que hai en San Bentiño da Cova do Lobo. Por que imos ali? Bueno, por que se vai ali? Pois algo debe haber religioso nun momento, ou se non sabemos, pero se siga a práctica de certas peregrinacións. Posiblemente, onde estaban as reliquias de Prisciliano, se seguiu peregrinando sin saber xa quen estaba ali. Se a un señor do século VII, 8 ou 9 lle dixésemos por que peregrinas aquí, diría porque se me cura artritis ou polo que sexa, non? Pero xa non sabría que ali estaba Prisciliano. Ahora ben, se as élites políticas e intelectuais do século IX queren suplantar, desto podemos deducir dúas cousas. Son as dúas deduccións con que remato a miña intervención. Por unha parte, que certamente que ali estaba Prisciliano estaba xa esquecido e entón se podía facer impunemente a suplantación dunha persona e por outra. Estaba esquecido. Pero por outra parte, que algo había que facía necesario suplantar algo e introducilo na máis estricta ortodoxia. Ata aquí cheguei. Moitas gracias.